prácticas relativas aos seus ciclos formativos. Rodríguez defende a aportación económica da Xunta na comarca do Deza e atribúe as críticas dos socialistas á crise interna no partido e á súa falla de peso político. O alcalde Crespo está facendo o máximo que pode, dentro do ámbito das súas competencias, para axudar as empresas desta comarca, deste concello, a solucionar os seus problemas. Creo que o seu papel na xestión con Xeno de Punto Montoto, como tamén con Industrias González, onde está escoitando as partes, onde está escoitando aos traballadores, onde está escoitando a empresa, onde está escoitando as administracións e intentando favorecer puntos de encontro, que é algo realmente destacable, pois intenten darlle a volta á tortilla dunha forma tan patética, sin embargo, só nos señala unha situación dunha profunda crisis, incluso me atrevería a dicir casi de valores por parte dos socialistas locales. O deputado pídelle tamén aos socialistas que non se contradigan con valoracións distintas en Lalín e en Astrada.